A Xouba de Rianxo converterase nunha das protagonistas gastronómicas desta fin de semana. A festa comezará o venres, aínda que o día grande será o domingo, coa tradicional degustación que este ano cambia de escenario. O domingo, que é o día, por así decirlo, da exaltación popular, pois será moi parecido ao ano anterior e vai a constar por ca arribada da xeiteira en Sete Fogas, na que desembarcarán as xoubas que despois levaremos a carpa, que este ano si cambia de ubicación e que vai a ser no Paseo Manuel Antonio, de cara á Ribeira, cerca da Ribeira, e que pensamos que é un bo sitio, posto que ao ser en domingo tamén temos mercadillo e tamén hai a feira, coincide ca feira do libro, e entonces para que toda a xente poda circular por Rianxo e moverse por Rianxo, estar en todas as actividades o máis cómodo posible. Non será esta a única novidade da festa, que estrea a ruta de tapas a cargo da Hostalería da Vila, que se prolongará ata o 25 de xullo. Os hosteleros teñen unha ruta de tapas na que van a ofrecer 27 hosteleros un pincho de xouba gratis para todo o mundo que consuma nos seus establecementos, e tamén hai establecementos pois que ofrecen menús nos que incluyen a xouba como unha parte dos seus menús. Entonces, pois tamén se levarán a cabo estas rutas desde o sábado hasta o 25 de xullo. Durante toda a fin de semana serán moitas as actividades a celebrar como complemento á exaltación gastronómica, entre elas o concerto de Treixadura o sábado ás 11 na Praza de Castelao. Dende o Concello apelan aos distintos sectores sociais e empresariais do municipio para que de cara á próxima edición volvan coller as rendas da festa e se impliquen na súa organización.